Imos ir agora a Ourense para visitar o estudio do outro artista. Neste caso, adentrámonos no universo de Manuel García de Buciños, un escultor que formou parte do grupo Os Artistiñas xunto con Quesada, De Dios ou Manzano. Ola, son Buciños, benvidos. Se non mirase a cara da figura Buciños, diría, esta é un Buciños, pero mirando a cara digo, é Rosalía. Sí. Sí, a meu creo que fai unha cousa personal, que non casi non fai falta firma, non? Teño unha maneira. Eses ocos, ese movimento. Sí, é unha característica da miña obra, Para unha peza con moita personalidade, non? Porque falar de Rosalía é falar dunha figura... Estou lle botando moito toda a pasión que teño, porque é unha personaxe que me emociona moito. Este é un boceto, porque hai que empezar, eu empezo por baixo, por sempre, por cousas pequenas que as dominas moito mellor, e logo vas tindo xa o tamaño real. Primeiro fixe unha cousa en barro, para modelar a cabeza e tal, pois faixe mellor en barro, porque a cera ten moitas limitacións para eso, e depois faz un vaciado e xa empezas a traballar coa cera, non? A cera para retocar, para perfilar máis e tal. Son escofinas, son limas, son ferramentas que, como van quentes, me axudan a modelar a cera, non? Pero xa está decidido en que materia vai ser, non? Non está decidido aínda, andamos con eso aínda. Eu fago unha escultura figurativa, pero figurativa da miña maneira, non? Non é realista, non é hiperrealista. Cando rematei Bellas Artes, empecé co bronce, me chamou moito, non? Montei unha fundición, fundo eu, fago o proceso todo, que é moi lento e é moi traballoso, pero o seguimiento da peza que che dicía antes e tal, desde que a concibes hasta que a pos na peana e a firmas e tal, eu non lle perdo a vista. Esta non se parece en canto a que non hai ocos, nin hai cóncavo ou convexo. Creo que se parece un pouquiño nas texturas e, sobre todo, no que é a maneira de facer escultura, non? O sentimento. E esta ten un ano e pico. Esta é complicada. Sí, sobre todo polo tamaño, e logo, sabes, é un home e unha muller, son texturas distintas, o home está moito máis, con unha textura moito máis dura, a muller está casi suave, patinada, e as formas están feitas casi indicándoas na mai. Son unha nai que está levantando o neno, dicindo, este é o neno máis bonito do mundo, orgullosa do seu fillo, tal, presumindo del. Pero que preciosidade, Entonces, pois, me ocurre fazer esas cousas que a nai co neno ao vento, mirade que fillo teño, e tal. E outras, pois, son máis protectoras, que protexen o fillo porque fai frío ou non fai frío, pero queren o protexer.